pasou a converterse en referente en todo o noso país e, por suposto, na nosa cedeira, que é o Samarín. Moitos de vós, ou dos vosos fillos e fillas, disfrutástedes do seu mellor facer na escola, coas súas mans despoxadas das cadeas dos libros para chegarlles o coñecemento dende a praxis, dende os seus teatrillos que no canto de letras e números ocupaban a pizarra e que transformaban a rutina lectiva nunha motivación para erguerse cada mañá. Tamén lembraredes as súas simetrías, ás veces asimetrías, ás veces casi imposibles tamén, que tantas tardes de alumnos e alumnas, pais e nais os teñen ocupado. Encantador de verbas e guionista de ideas que fixo posible o enriquecemento lingüístico de moitos dos que hoxe estades aquí. Mais aló do paso do tempo quedará no recordo das terras e vila de Cedeira a memoria dun home que sempre viveu dentro da mente dun pequeno, e do cal naide poderá esquecer o amor que ten pola vila onde naceu. Este ano temos a honra de poder contar con este tecedor de verbas, este artesán do pensamento ilustrado, este cedeirés de pro, para pintar no noso maxín as cores das nosas festas máis esperadas, as festas da patrona do ano 2015. Investigador, naturalista, escritor, ilustrador, veciño, amigo. Un pregoeiro de excepción con todos vós, Rafael López Loureiro Calero. Veciñanza toda, alleos e alleas, amigos e amigas, inimigos e inimigas. Permitídeme que principie estas verbas de salutación festeira, agradecendo á Concelleira de Cultura, gracias María Xosé, a honra e o privilexio de poder dirixir a vosotros para facer este limiar festeiro que, baixo a forma dunha crida, cada ano sirve para encetar e desenlorar os tempos de balbordo, ledo e festivaleiro que todos chamamos as festas da patrona e que o eximio cronista oficial da vila e terra de Cedeira, o meu moi admirado mestre e amigo don Rafael Lucero, amador dos silencios e da moza, chama con inxebre ironía cedeiresa a Semana Tráxica. Pode que existan despistados, hai xente pa todo, dixo Guerra, que non saiban que estas festas padroais se celebran na honra da Nosa Señora do Mar, a Virxe do Mar de Cedeira. Sen dúbida alguna, a máis guapa, bonita e fermosa de todas as virxes cantas hai no mundo inteiro. E a opinión deste pregoeiro debería ser tomada en valor, por non movelo o fanatismo religioso idolátrico, senón tan só un longo adestramento da ollada e a alma na búsqueda permanente da beleza artística, sen femenino, máis e mellor. Vivan Rosalías. Eu non veño a decir a co, a un supoñer, que a Virxen do Rocío sexa fea, Dios me perdone, pero guapa como a nosa. Estamos ceos. Nin acredito que a Almudena de Madrid lle falte lindura, Dios me libre, pero serea e fermosa como a nosa. Hai que poñer gafas, E dende logo non vou perder o tempo en comparar a Moreneta ou a Virxe de Begoña, de tan extraña guapura cada unha no seu estilo, coa perfección sonrosada da nosa Virxen do Mar de Cedeira. Teño para min que se algún día se concelebrara un concurso, un concilio de fermosura de virxes de todo o mundo, a nosa santa, a nosa Virxen do Mar de Cedeira, gana o título de Miss Universal sin baixarse das andas, por unanimidade absorta e apampanada do Tribunal Examinador. Contábase pola Rúa do Vilar de Santiago, onde o escultor José Rivas tivo o obradoiro de talla de onde saliu a nosa santa,
que logo de recibir o encargo e as precisas instruccións de diseño por parte de don Antonio María, cura párroco de Cedeira, Rivas retallou a imaxe polas noites e as escuras, case as apalpadas, co candil da luz da lúa, disque guiado por un misterioso alento creador que baixo a forma dunha brisa nocturna salía da Catedral de Galicia, entrando por unha círcola dos vidros do Obradoiro, movía con suave cadencia os cinceis do artista para poder acadar un rostro femenino perfecto, sereo, divino, unha beleza clásica sen lixo, en perfecto equilibrio de fondo e forma, unha obra mestra da imaginería religiosa. Pensade ben se será a nosa santa, guapa e ben feitiña, quen saindo do Obradoiro de Rivas para virse vindo a Cedeira, foi deixando ao seu pasar un ronsel de suspiros namorados e emocionados a loucos que tiveron a súa concreción nun inmediato e variopinto encargo de copias que dende Maniños ata Camariñas, pasando polo Globe, a Garda e tantas outras máis, recriou todo un mundo de reinterpretacións que, sen acadar ningunha delas a perfección formal e o dramatismo realista do original, si inauguran todas elas un xénero artístico propio dentro do mundo da imaginería religiosa. A señora que salva mariñeiros, a Virxen Mariñeira que lle estende unha mão. Que, non querendo eu parecer blasfemo, non me atreverei a chamarlles fillas da Nosa Señora, pero non hei de ir ao inferno por asegurar que, se non son fillas, afilladas delas que son de vós, nosa madriña. Contáronme, na moi lonxana infancia, a que malamente vai accedendo xa a miña memoria, que Deus, cando expulsou a Adán e Eva do paradiso terrenal, compadecido na súa infinita misericordia daquelas vaguas que facían dos ollos fontes, faloulles con voz de alumiño para dicirlles: non choredes polo xardín perdido, miñas xoias. En algún lugar deste mundo criei unha terra farturenta en peixes, noces e flores, un país onde a brisa é un agarimo e onde o sol, quentando e non queimando, deixará que os ríos falen no estío. Unha terra que ha de ser un espello deste paradiso que agora perdedes, para que, cando as negras horas da desesperación laboral a que vos condeno acudan a visitarvos, poidades ir refolgarvos ás súas ribeiras e consolarvos dos trafegos dos días co bálsamo dos alumes que tran os pinos á praia do Varadeiro. E Deus, créanlo a este ateo, non faltou a súa palabra, e formou a ría de Cedeira, e chamoulle o reino da alegría, e poboouno de xentes laboriosas, sinxelas, destemidas de arrotas e alentías, amigas dos amigos, acolledoras de todo forasteiro, e aberenciounas para o canto, as festas e as canfurnadas. E aquelas xentes agradecidas, aturuxando de ledicia e felicidade, e para non desdecir ao seu criador, cada mes de agosto soerguen do lento discurrir igualitario dos días un remuiñante rebulir de corazóns alborozados que choutan de risa e gozo dun solo outro, para festexar que un día, según nos conta a lenda máis cedeiresa, nun pequeno areal da Rogaleira que dende aquela chamamos de Mi Señora, Bastián e Sabela, os namorados vítimas das linguas murmuradoras, dende o alto do Piricoto Grande, onde hoxe está a Peixeira, descubriron aboiando nas ondas do mar a imaxen da Virxe María co seu neno Susiño ao colo. Precisamente, don Antonio María Castro Prieto, o párroco que lle convidira a José Rivas a talla da Virxe do Mar, vai publicar no ano 1917, co gallo de arribar a imaxe a Cedeira, unha notable versión en verso e en galego da lenda de Mi Señora e dos amores xuvenís de Bastián e Sabela, amadores cedeireses acosados por linguas reviradeiras. Miñas donas, meus señores, faltan 2 anos para o cabodano centenario da arribada da Nosa Señora. Para daquela, Cedeira debe celebrar
e ha de celebrar, como se merece, este efeméride sobranceira da súa historia religiosa, emocional, artística e literaria. Amigas e amigos, van principiar as festas da patrona. Agora, a todos os aborrecidos do mundo e da vida lles falo. Se vos queda un fisco de sentidiño, abandoar Cedeira. Facelo xa, cando rematando esta crida o señor alcalde chimpa os teos de agosto, ou mande chimpar o foguetazo primeiro para dar a coñecer ao mundo que Cedeira se levanta en pé de festa, a cousa non terá remedio. A ledicia adornará as facianas, a alegría anagará os corazóns, as maxiencias vestirán os corpos, o balbordo ocupará calles e rúas, o silencio mandaráse mudar, as orquestas tocarán e tocarán, as gaitas folearán e gritarán, os cochitos berrarán, as tómbolas enxordecerán o aire, os foguetes reventarán os tímpanos, as voces levantaránse felices entre maretadas de viño, os bandullos reposarán de lampadas, eses mantecados, polvorós, biscochadas, rampas, robalidas, percebes, centolas, novos, cabritos, pericos. Os pulmós, un día, que se dá patrona máis, encheránse de fumes, certos e incertos, e acabarase o dormir e o descansar. Morrerá a tristura e unha orxía lúdica e sensorial de procesións, badaladas, repeniques, concertos, desconcertos, risas, cantos, bailongos, pasatempos e contratempos, deportes, contraportes e transportes, non vos han de deixar descansar o entendimento. E se ainda por riba, tal faunos paganos, rematades as festas na xira, esmorgando entre felgos e foguetes de silveira, e no confuso da luz, baixades a costa, en cantaruxada familiar, ou bailando e brincando, coa leda procesión laica, risoña e felicísima da pacífica confraría dos malpocados miudiños da Ufalaida, o corpo a quedar resbaldado por infinitos placeres e gozos, e o espírito ocupado por unha única fatiga celestial e dionisíaca, chamada de resaca, co bafo da que se apompan nos ceos as molidas nubes da felicidade e coa que as voces rezan polo baixiño unha xaculatoria agradecida que sempre empeza igual. Que ben se pasa en Cedeira, mi madriña, que ben se pasa en Cedeira. Amarzados, esmilagrados, popacousas, atoallados, mixilicas, tristeiros, agoniados, pránjanas, abajoados e cucarandairas. Sinto por vos. O aburrimento vai finar. Aí ven a alegría. Os rumantes esvaídos a señardosos, loitosos macelados a malaxentes, salógeros, amoucados e gafos, estades a tempo. Abandoar Cedeira xa mismo. Acó están xa as festas da patrona. Deixarlle aire a ledicia. Señor alcalde, foguetes ao aire por todos, polos que foron, polos que somos e polos que han de ser, pola parroquia de vivos, pola de defuntos e pola de futuros, para que todos os cedeireses e cedeiresas, a canda amigos e visitantes, disfruten xuntos a condomiña da felicidade, nesta hora da luz de agosto que nos libera das repetidas sombras diarias e nos fai vivir o gozo da revolución libertaria da festa rachada. Señor alcalde, fogueteo para todos, que retumbe o trebón da ledicia, que o arrolar do seu son chegue lonxe, moi lonxe, para que todos os cedeireses e cedeiresas, os que están na plaza, os que están na vila, ou os que están lonxe do paraíso, sexa en Newcastle, Londres, París, Xapón, Nova York, na China ou na Cochinchina, sintan chegar á súa alma o tremor dun aire que baila e pechando os ollos viaxan polos aires ao berce dos soños encima da estampa de popa da voladora, a mariñeira lancha de Bastián, a salvadora, a que debuxan sempre os nosos beizos o sorrir de saudade lembrando a patria. Cedeira, o reino da alegría. Cedeireses, cedeireses, que escoito o mundo inteiro o noso canto tribal, ledo, ceibe, victorioso. E aquí é onde necesito a vosa axuda. Es en Cedeira donde reina la alegría. ¡Vámonos! Es en Cedeira donde reina el buen humor. No cambiaremos de carácter ningún día, ni aunque nos dé un millón. ¡Vamos! ¡Opa, Cedeira!
abaixo podedes recoller copias porque é unha obra literaria realmente. E tamén temos abaixo bandeiras galegas porque queira adornar nestes días de festa e abaixo tamén para levar que naqueiro. Muy bien. Vamos a rematar este acto escutando outra vez a Rovaleira e escutar o noso himno galego.